Atopámonos na vila de Noia. Un dos grandes motores desta vila é o marisqueo. Este oficio remóntase desde fai moitos anos e segue presente na actualidade. En Lousame, ao lado de Noia, atopamos un dos principais problemas da ría Muros en Noia, a mina de San Fins. Esta mina agora está inactiva, pero segue contaminando a ría con grandes cantidades de auga con residuos tóxicos. A continuación, un experto na ría Muros Noia responderános algunhas preguntas para entender este problema. Son Xoán Evans, director da Fundación Montescola. Cal crees que é a diferencia entre a antigüedade e a actualidade da ría? Pois hai que pensar a ría en relación á actividade humana que hai por volta, non? Durante moitos séculos o impacto da actividade humana era moito menor en termos de aportes de vertiduras e tamén nas últimas décadas, por exemplo, a cantidade de químicas que usamos nas casas, nas industrias, nas actividades económicas é cada vez maior, non? Entón, ese volume crecente de produtos químicos que teñen un impacto nos ecosistemas, pois cada vez vai a máis, non? E a parte diso, pois nos últimos 70 anos, as actividades tradicionais pois sumáronse factores disruptores como son a existencia das presas de Barría de la Maza, a actividade mineira tamén e moitas outras actividades pois, que cambiaron pois, ese equilibrio que existía na antigüidade. Como afecta iso ás persoas, a fauna e a flora e ao sector pesqueiro? Pois depende do tipo de actividade e do tipo de industria e dos tipos de contaminantes, non? Entón, por exemplo, se pensamos na contaminación por metais pesados, que é a que está asociada á minería, neste caso estánse inxectando unha serie de metais, como poden ser o cadmio, o cobre, o zinc, o mercurio, que son metais que, por as súas características, son bioacumulativos. Iso quere dicir que se adhiren aos tecidos, á materia orgánica, e fan que tamén, unha vez que uns organismos son comidos por outros dentro da cadea trófica, pois que esa contaminación se poida estender afectando a outros organismos, non? Entón, históricamente isto vese moi ben en varios estudos que se fixeron de análisis do sedimento da ría por dos últimos miles de anos, e onde vemos que precisamente o primeiro pico de concentración de metais é máis ou menos en 1897, que é cando inicia a mina pois, a súa produción industrial máis intensa. Que crees que deberíamos facer para frear a contaminación e solucionar a calidade da auga? Pois aquí había, digamos, varios momentos, non? Ata fai un ano o que estaba en riba da mesa era volver a abrir a mina e iso implicaría vaciar todas as plantas inundadas. Estamos falando de unha cantidade enorme de auga que se iba a verter á ría sin ningún tratamento eficaz. Entón, a primeira prioridade que tiñan as cofradías, as organizacións do mar, as organizacións ecoloxistas, era impedir que iso pasara, porque iso iba, digamos, a aumentar moito a dimensión dun problema que é hoxe por hoxe puntual e que con esa vertido, digamos, só para ter unha idea, faría que durante unha parte importante do ano a maior parte do caudal que levase ao río fose o vertido. Se levaría prácticamente máis vertido, máis auga residual da mina do que a auga que naturalmente leva ao río. Iso só para entender o volume do que se pretendía facer e que por fortuna se parou. Depois temos o problema a longo prazo, que ten dúas componentes. Por un lado, está o feito de que no seu día na mina, nos anos 80, se abriron unha serie de túneles, unhas galerías para drenar o interior da mina e por esas galerías a auga sigue continuando. É unha cantidade importante, uns 30.000 litros cada hora. Entón é importante que como parte dun plan de peche da mina se selen. Crees que algún día se podría solucionar esta situación? Ben, é algo que depende da vontade política. Obviamente existen leis que establecen que quen contamina ten que pagar e que quen contamina ten que restaurar. Hoxe por hoxe é algo que non se fixo, pero que se debería facer. Obviamente a Xunta ten instrumentos para ou ben obrigar a empresa a facer esa restauración, ou se a empresa, canto antes mellor, se poida restaurar esa zona para que iso deixe de ser un problema tanto no presente como para as futuras xeracións, porque o problema non se vai ir de aí.
A ría de Noia está contaminada, pero non só ela, senón moitas máis augas de diferentes lugares do planeta Terra. Por iso, é importante escoitar aos expertos e científicos cando falan desto ou fan comunicados. A auga non é infinita, e só podemos aproveitar unha pequena parte. A outra parte está contaminada.